As escolas infantiles pertencentes á rede pública da Xunta de Galicia pechan no mes de agosto, mes no que a Administración leva a cabo as reformas e melloras que precisa cada un dos centros. Esta mañá o director xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, Jacobo Rei, visitaba a escola infantil A Farixa, onde están previstas obras de sustitución do chan de caucho do patio exterior. Os patios exteriores son fundamentais nas escolas infantís. Este ano, ademais, este curso, coa adaptación das escolas ao Covid viuse todavía máis a importancia de ter escolas ventiladas, con espazos exteriores, que obviamente é onde os rapaces o pasan mellor e ao mesmo tempo son espazos que dentro de si de todas as escolas infantís son espazos totalmente seguros. Segundo os datos recabados neste curso que ven de rematar, as escolas infantís foron espazos seguros cunha incidencia mínima con respecto á pandemia. Durante todo o curso, máis do 99% das escolas estiveron abertas en todo momento. Este é un dato fundamental, sobre todo porque as escolas infantís 03 son recursos clave na conciliación das familias e ao mesmo tempo son recursos clave tamén no crecemento pedagóxico dos nenos, sobre todo dos de menor idade, e aquí que temos tamén a un mestre, seguro que tamén o pode atestiguar.